O desafío Vía Romana conta con 42 inscritos a menos dunha semana da primeira proba destas características en todo o territorio galego. Xa está case todo listo para a carreira vertical. Será o domingo 6 de marzo con saída dende o Pobo de Belesar e meta na Vega Vía Romana. O circuito duns 900 metros conta cun desnivel de 131 metros e unha pendente máxima do 80%. Será unha proba feminina e masculina que ademais se dividirá en dúas mangas. A primeira saída terá lugar ás 10 da mañá e a segunda manga comezará ás 12, con saídas individuais cada 30 segundos. Acudirán corredores de toda a comunidade, entre eles dos clubes Three and Run, como coñecido Pedro Nimo, Xacios Domiño, Running de Oleiros, Amistade Team, GTR, Peñas Altas Eves, Monte Penarrubia, O Carballo de Taboada, Atletismo de Eza e Vía Romana Competición. A cita foi presentada nos pasados días na Dega, emprazada no lugar da Ermida. Organizada polo Club Atletismo Chantada, os seus impulsores sinalaron que a dureza é o máis complicado desta carreira, non a distancia. O percorrido atravesará bancais, pequenos regatos e zonas pedregosas. Boa parte do percorrido discorre entre os viñedos en pendente de Vía Romana. O xerente da firma, Juan Luis Méndez, destacou a orixinalidade do desafío que contribúe a divulgar e promover o potencial turístico, aventureiro e natural da Ribeira Sacra. Continúa aberto o prazo de inscripcións de ICAO 3 de marzo a través da ligazón web pruébate.es.